unha vez cada dous meses, así, tomamos café. A primeira vez que quedei con ela, se xa ia falar como falo eu, estaba nerviosa, porque dicía, igual pensan que son unha farsante, que as engané a todas. Pero claro, non podo soster máis este personaxe de estar falando así todo o tempo. Non, a verdade é que tomou normal, o sea, non pasou nada. Pero é verdade que estive tres meses practicando. Álvaro, pois aí tamén como exixente, pois dábame tamén así, non? Con Francis, que tamén me ajudou un montón. Bueno, inversión é que non hai outra. Traballo. Eu creo que os tempos moitas veces nesta profesión son moi poucos. Eu pois son gran defensora de que é necesario tempo e traballar e dar a oportunidade que os procesos creativos sucedan, que non aparecen así, non? Que aparecen con traballo. Si os que non vistes Matria ou os que a vistes xa, bueno, hoxe ás 4:30 temos Matria ali no baixo de Bugarín, está de puntuais porque por orden de entrada e cando se agotou o aforo, pois agotouse e acceso libre. Entón, os que vistes Matria e mañán vaiades ver na apertura no Círculo Recreativo Cultural a 8 Honeymoon de Quique Otero, non, que está tamén María, ver as dúas pelis moi cerca, é impresionante porque fai dos papéis completamente diferentes e o de Matria, bueno, leva todo o peso da película, é un personaxe, digamos, máis disparado hacia o exterior, se queres, e o de Honeymoon é un personaxe moito máis contido, pero é un personaxe super bonito, e eu vin tamén as dúas películas moi cercanas, e por eso digo que queda un moi fascinado co traballo dela, non? Dúas cousas tan diferentes, interpretacións tan boas fai, que eu creo que as dúas che van dar moitas alegrías, espero. Ademais de, bueno, sabes que logo premio a mellor actriz no Festival de Málaga, a Vinagre de Prata, pero eu creo e espero que non vai ser o único, que vai ter máis, e se non, pues, dentro de un ano falamos aquí, a ver, ojalá me podes dar a razón. Alguna pregunta máis? Vamos a ter unha ou dúas para ir pechando, porque despois temos Bermú, con Pancho Álvarez e con todos os violinistas que están con él, e tamén tomar unha caña de estrella nos nosos vasos reutilizables, e tamén sabedes que aquí casi todo é de acceso libre prácticamente, e se podes colaborar con nós no Merchan e nas pegatinas e nas tazas e nas camisolas maravillosas que temos a 20 edición, pois fantástico. Alguna máis? Alguna pregunta máis? Vai, antes rompí o ritmo das preguntas que iba tan ben. Veña, aí, entrega. Bueno, sinto ser pesado e cada segunda pregunta.